Agora deve-se beber, oh é. Dançai sobre este chão que se tala com o cheiro das coisas prometidas. Como fresco tambor da ansiedade. É a festa, mulher. Que sangue vibra, que flora o menstro. Cor que abotoais nas blusas que atirais na direção do sol. Espantosamente se desfaz a montanha. Hoje a ceifa é. Corenta anos de oficialidade da lingua galega. Após estas 4 décadas, o galego xa está presente nas institucións ao longo do país e en centros de ensino como este. Desde 1984, contamos cunha televisión e unha radio públicas que emiten conteúdos íntegramente no noso idioma. De calquer xeito, aínda é difícil escuitalo en zonas máis urbanas ou da voz de xente máis nova como eu. Na Galiza, 7 en cada 10 persoas viven en zonas urbanas. O galego enfréntase a perda de falantes. O risco de ficar apenas relegado a ámbitos institucionais ou académicos xa está na nosa porta. A sociedade galega apreza o seu idioma, mas non tanto a súa utilidade nun mundo global e hiperconectado en que parece que é obrigatorio ollar sempre para fora. A oficialidade coincide así cun momento histórico de perda de falantes. Bebamos pois o viño destas voces. Soltemos estes cabos como potros embriagados, como intensas éguas incendiarias. Cantai, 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 crianças, o esplendor de que naceis herdeiras. Erguei nas vossas mãos o ar por onde esvoaça esta alegría. Mas recuemos no tempo. Cal foi o xerme de todo isto? Por que o galego está fraco perante o mundo global en que vivemos? Durante os anos 70 reaparece con forza o debate da normativa ortográfica. Apreséntanse dúas posturas antagónicas. Por un lado, quen defende restaurar a posición lusista do galeguismo, ligando o galego a outras variedades como do Brasil ou de Portugal, e por outro lado, quen defende construir unha lingua diferente do portugués. Esta última postura é tomada como oficial en 1982, despois das primeiras eleccións autonómicas na Galiza. Na verdade, esta decisión pouco tivo que ver co galeguismo da época, que era bastante alleo ao non ter moita representación parlamentar. E que aconteceu coa outra postura, coa do reintegracionismo? En 1981 fúndase a GAL, Asociación Galega da Lingua, que propón ligar o galego a outras sociedades de fala portuguesa. Así, a nosa lingua contaría con máis de 250 millóns de falantes arredor de todo o mundo. Máis de 250 millóns. Señoras e señores, moi boas tardes. A Televisión de Galicia ten a ledicia de presentarlles a primeira programación da súa historia nesta víspera do 25 de xullo, Día de Galicia. Epa! Ese ritmo, Puchiño! O mundo é noso, rapaz! Comprometo ser fiel ao meu mandato como presidente da Xunta. Whoa.
Son unha filla do sol, levo grabado no rostro o sorriso da natureza. No abrazo quente da noite síntese a brisa do mar, óuvese a voz dos tambores cantando no embalo das ondas. Non estou a soñar, se Mambico é o meu lugar. Esta é a Praza de Mazarelos, que foi antigamente un instituto e depois converteuse en Facultade de Filoloxía. E aquí realizáronse diversos encontros, diversas sesións tamén para o que se chamou despois as bases para a escrita do galego, as bases para a unificación das normas lingüísticas do galego. Moitas destas reunións tamén se produciron aquí. De maneira que, sí, hai aquí bastantes elementos de relación coa lingua, non? Esta facultade vai indisolublemente ligada, nese aspecto, aos problemas, á problemática da lingua nos anos 70 e 80. O ambiente que había nos anos 80, nos sectores que estaban preocupados, claro, pola situación da lingua e, sobre todo, polo inminente entrada en todos os niveis do ensino. Naquel momento, claro, hoxe é moi difícil de ver, mas saíamos dunha situación de moita represión, onde falar galego era xa perigoso en sí mesmo, sen máis, pois abríase un camiño novo en que non só se podería utilizar a lingua en calquer ámbito, polo menos en teoría, senón tamén que sería introducida no ensino. Había moita efervescencia, moita preocupación, todo o mundo tiña unha opinión formada e dentro do que sería o profesorado da lingua galega, a actitude maioritaria con moita diferenza era o reintegracionismo. Se dá a posibilidade de reclamar o que levábamos reclamando sempre. Iso, naquel momento, pareceunos estupendo, claro, porque, sen dúbida, é que é apostar por unha lingua, é recoñecerlle as súas características, o seu valor, a súa identidade. Entón, bueno, pois, eso foi ese momento que foi importante para a xente que estuvemos defendendo o galego desde sempre. Despois, a partir do momento en que se fixo oficial o galego, a partir do Estatuto de Autonomía, pois ese debate fixose tal vez máis acre porque empezou a haber normas concretas. Algúns éramos moi ambiciosos, éramos enormemente optimistas e pensábamos que o galego podería recuperar o campo perdido e converterse non só na lingua cooficial que o Estatuto recoñecía a Galiza, senón nunha lingua capaz de competir e de concorrer co castellano en todos os niveis. Os anos 70, os comezos dos 70 son moito importantes porque é cando se aproba unha lei que vai a oficializar o ensino do galego por primeira vez e ante ese contexto de oficialización por primeira vez do galego, pois os diferentes actores que están en favor do galego pois toman posicións. Entón había un lingüista que baptizou esta década como a década das 1001 normativas, Johannes Cavatek, e creo que é unha frase moi afortunada, porque a década dos 70 foi unha década onde os diferentes actores construíron diferentes normativas para o galego e diferentes visións que se poderían englobar en dúas visións, unha tendente a un galego autónomo do portugués e outra tendente a un portugués, a un galego próximo ao portugués. E aí institucións como, por exemplo, o Instituto Galego da Lingua, comandado por Constantino García, ou, por exemplo, a propio Grupo Galaxia, comandado por Ramón Piñeiro, tiveron un papel central nese proceso. Aparece a necesidade de unificar e sistematizar aquel galego que tiña unha tradición escrita que fundamentalmente viña da man da Editorial Galaxia, de Francisco Fernández del Riego e un pouco os que iban orientando dende a Editorial Galaxia as solucións lingüísticas dende a tradición da lingua da xeración nos, etc. Pero xa había uns estudos da lingua. No 71 crease o Instituto da Lingua Galega. O Instituto da Lingua Galega é o laboratorio máis importante do que poderíamos chamar o estudo de campo do galego. Hai como dúas visións da lingua que eu creo que se poden entender agora. Unha delas é a lingua como prestixio,
a lingua como tradición literaria, a lingua como algo que se expresa sobre todo a través do texto escrito e dos libros, e outra é a lingua, os estudos de campo. Que fala a xente, onde está a lingua, como fala a xente. Desde o inicio se mostrou unha certa discrepancia entre a liña do Instituto da Lingua Galega, máis apegada á oralidade, máis apegada ao dao da fala, porque, a final de todos, eles eran basicamente dialectólogos e cultivaban a recolla do galego oral a través de inquéritos, tesiñas, que máis tarde acabarían confluindo no Atlas lingüístico do galego, prácticamente uns 20 anos depois. E, por outra parte, don Ricardo Carballo Calero, que tamén tiña orientado algunhas teses, digamos, de teses e tesiñas de falas, mas que ia máis ben, digamos, por unha perspectiva histórica da lingua literaria, co bon coñecedor do galego dos diversos escritores que formaron a literatura galega ao longo dos séculos. Entón, esas dúas liñas, digamos así, podemos chamar unha a populista, máis próxima do castellano, porque está a interferir constantemente na fala, e outra, a liña, digamos, cultista, máis próxima da tradición literaria que representaba Carballo, pois, de alguna maneira, mostraron discrepancias en puntos concretos da orientación do idioma e tamén da escrita. Hai que ter en conta que o Instituto da Lingua Galega fundouse como un organismo da Universidade Franquista, pleno franquismo, por tanto era un organismo que non podía ter uns obxectivos moi diferentes dos que lle permitía o poder político, de maneira que naceu como un organismo de carácter máis ben de estudo dialectolóxico ou histórico, non de compromiso coa lingua. Ainda que iso despois foi mudando, sobre todo, pola xente nova que entrou no instituto, que comezaron a ter unha actitude máis, diríamos, máis de compromiso coa lingua. Pero naceu así, naceu con esa finalidade. E realmente a concepción que tiña sobre a lingua era unha concepción moi dialectolóxica, de moi pouca perspectiva, moi cerrada. O Instituto de Lingua Galega é o gran laboratorio que recolle unha tradición, construye unha tradición do que poderíamos chamar os estudos científicos do galego como lingua románica. Logo está unha liña paralela, de feito, no Instituto da Lingua Galega, dende o principio está a figura de Ricardo Carballo Calero, tamén xunto con Constantino García e xunto con outros, non? Pero logo prodúcese unha escisión aí. Hai un momento clave, porque digamos que o galeguismo histórico sempre foi un galeguismo filoluxista, e hai un momento clave en este contexto dos anos 70, ante a oficialización do galego, que vai ser pois cando Rodríguez Lapa escreve a Ramón Piñeiro, interesado en participar no debate sobre o problema da codificación do galego. E aquí Rodríguez Lapa manifesta clara e abertamente que ante a futura oficialización do galego, pois o galego ten que ir cara unha aproximación ao portugués. E é cando as élites galeguistas de Galaxia, non só, pero sobre todo de Galaxia, disenten. E é o propio Ramón Piñeiro o que convida a outros galeguistas, como Álvaro Cunqueiro ou como Otero Parrallo, a participar deste debate e a posicionarse en contra das teses de Rodríguez Lapa, de maneira que, por primeira vez, se pode dicir que a tradición do galeguismo histórico rompe con esa tradición luxista. Si nos consideramos como propietarios de unha lingua de ámbito regional, reducido, entón resultará dificilmente competitiva esa fala nosa frente ao castellano. Carballo Calero foi o primeiro docente universitario de Lingüística e Literatura Galegas e defendía os postulados reintegracionistas. En 1979, Alexandrino Fernández Barreiro, responsável polo Departamento de Educación da Xunta Preautonómica, nomea o presidente da comisión cuxa tarefa era establecer unhas normas lingüísticas pro uso administrativo da lingua galega. O galego é un idioma que ten no seu propio territorio outro idioma que con el compite.
Carballo Calero foi eleito a esa comisión porque era a persoa, digamos, a autoridade lingüística máis importante na materia, non? Naquela altura, como catedrático de Lingua e Literatura Galegas na universidade, como persoa que fixera a maior parte dos códigos normativos, non? Desde as bases de unificación lingüística, as normativas da Real Academia Galega, entón digamos que era, digamos, a autoridade máis importante, e precisamente por iso foi eleito polo Conselleiro de Cultura da UCD, de entón, Alejandrino Fernández, para levar a cabo pois unhas normativas que serían as oficiais para o galego, non? Pero Carballo Calero xa na súa última etapa da súa vida tiña evolucionado cara, digamos, que o galego debía aproximarse cada vez máis ao portugués. De maneira que, a pesar de que as normas que saíron desa comisión presidida por Carballo Calero non eran unhas normas, digamos, que reintegracionistas, sí que eran unhas normas que deixaban a porta aberta e, digamos, que aceitaban pois solucións duplas, nalgúns casos, pois eso, coa vía ou coa idea de chegar unha vez a unha aproximación ao portugués. As normas deixaban todo aberto. Evidentemente, inclinábanse máis para o lado da liña académica ou da defendida por don Ricardo e polo, digamos, o incipiente reintegracionismo, porque non tiña novidades de tipo ortográfico, rupturista. Era totalmente tradicional e conservador no aspecto gráfico. Entón, nese aspecto, era posibilista, esperaba por tempos mellores, por así dicer, non? Cando se creou a comisión que presidiu Carballo Calero, xa había unha gran tensión. Realmente, a comisión pretendeu ser unha especie de punto de encontro, pretendeu promulgar unhas normas que non fosen definitivas, xa o dicía a mesma presentación das normas, dicía, estas normas non son as definitivas, son unhas normas provisorias que dependerán de como vai evoluindo despois a situación. Pero, en fin, foron moi mal, xa había bastante oposición e foron moi mal recibidas por parte do movimento, diríamos, xa antirreintegracionista, que xa era consciente de que tiña moito apoio no poder político. En fin, de maneira que esa foi a causa de que non chegasen a ter realmente maior importancia práctica. Os acordos daquela comisión que era encarregada de marcar o estándar non se implementaron simplemente por unha decisión política, estritamente por iso. Entenderon que tiñan a forza para poder facelo e que podían levar as aguas por un camiño máis próximo aos ideais, digamos, lingüísticos defendidos por eles. Esa comisión fixo esas normas nun ano como 1980, un ano que bueno, foi un ano moi complicado, non? O contexto da transición política no Estado español foi moi complicado, en Galicia o galeguismo apenas tiña representación política e, bueno, o grupo de Galaxia e de Piñeiro estaba moi interesado en ter unha participación, no que era o sistema de partidos políticos galegos. E digamos que estaba moi contrario, ou era moi contrario a esas normas que saíran desa comisión. Hai que pensar que en 1971 foi o golpe de Estado, e só despois, 5 meses máis tarde, é cando se aproban finalmente as famosas nomigas, non? Sendo o Consello de Cultura Filgueira Valverde, e despois con todos os homes de Galaxia xa colocados en primeira liña, en postos políticos. As xentes estaban afeitas a que o galego fose unha sorte de dialecto inferior. En abril de 1983, a Xunta publicou o Decreto de Normativización da Lingua Galega, máis coñecido como Decreto Filgueira, en referencia a Filgueira Valverde, Conselleiro de Cultura. Imponse deste xeito o postulado que aproxima a norma do galego a do español, e faise fracasar a proposta normativa da Comisión Lingüística presidida por Carballo Calero. Por lo tanto, toda esta posta en valor move a un optimismo. O decreto Filgueiro que tentaba era dar rango de norma obrigada, era unha tentativa, porque eso non tiña moito fundamento legal, de uso no ensino a unha determinada norma, un determinado estándar para a lingua, un determinado padrón, que era o padrón españolizante, era a proposta máis españolizante dentro do padrón que resolvera implementar a Comisión Lingüística. Filgueira Valverde era un señor de dereitas que está claro que iba a defender unha postura do galego oficial que non se achegase ao portugués e que non fose
moi levantisca, e que fose o máis aceptada polo castellano tamén como é na actualidade. É dicir, isto nos conduce a separarnos da lingua galega. Con todos os galeguistas ou reintegracionistas cos que falei, sempre lle deron moita importancia a ese contexto do golpe de Estado e que non era posible, mesmo que sendo posibilistas esas normas, as de Carballo Calero, non era posible as normas dese cariz, e de aí que apostaran polo famoso decreto Filgueira-Valverde. E hubo posicións moi drásticas, moi radicais, pero era necesaria unha ortografía, era necesaria unha norma, e aí participaron o Instituto de Lingua Galega e a Real Academia Galega. Hubo un momento en que se puxeron de acordo e sacaron adiante unha norma que seguramente non é a norma perfecta, non era a norma ideal. Había xente que discutía moitas solucións desa norma ortográfica, pero que era a norma e, polo tanto, os que, como a min, estábamos no ensino e éramos conscientes de non só de que había que ensinar galego, sino que había que conseguir que esa lingua entrase con naturalidade dentro da realidade social do país, eu nunca discutín que había que respetar disciplinadamente a norma das institucións. Estábamos desexando que houvese unha normativa do galego. Iso, vamos, que unha lingua necesita ter unha normativa é evidente. Que sin esa normativa a lingua esfarélase. Por lo tanto, sí que estábamos pendentes de que houvese unha normativa do galego. Agora ben, o problema era cal sería esa normativa, non? E moitas non estábamos de acordo ca normativa elexida. No ensino, a partir de un determinado momento, a xente pasou a ser perseguida por utilizar un determinado estándar que non coincidía co estándar que o decreto Filgueira sancionaba como adecuado para o ensino da lingua. E despois esa represión foi se estendendo a moitos outros ámbitos. Por exemplo, no ensino, os inspectores do ensino circulaban polas escolas e os institutos vendo a ver que normativa se ensinaba e sancionaban se non se ensinaba a correcta. Iso tiña despois, ademais, unha repercusión importante nas oposicións, que isto tamén é moi importante ver, a xente comezou a ter medo de non aprobar as oposicións, como é moi lóxico, ou ser sancionado, ou, por exemplo, cando se pasaba do que naquela altura eran agregadurías a cátedra, que se pasaba por méritos, pois non pasaban os reintegracionistas. Foi bastante criticada, pouco malamente recollida e aceptada porque había que aceptar unha normativa. As polémicas creadas, as acirradas polémicas, as tensóns habidas, as perseguizóns e todo demais, tamén tiveron a súa parte positiva. É que nunca tan vivo estivo o idioma, nunca tanto se traballou, nunca tanto se sentiu. Eu creo que iso foi un plus para o idioma importante e que é un saldo realmente a favor, moi positivo para esta historia toda e para o propio reintegracionismo, para comezar claro. Durme, meu amor, durme, meu ben. Non estou a soñar, se mambico en bo lugar. Non estou a soñar, se mambico en bo lugar. Non estou a soñar, se mambico é un